Correcto? Correcto. Goberno municipal. Entón, Bueno, bo día. o presidente evidentemente non pode estar aquí, como teria sido a nosa intención. Pensamos que era un formato necesario nun momento de total despolitización do pensamento. Pensamos que é un momento no que hai que volver a facer que a palabra política, pensamento político, forme parte da actividade social, da vinculación entre a escrita literaria e a defensa de dereitos civís, non? Creo que o propio vicepresidente nadie se move, parece que se move a nosa intención, un formato total despolitización da... Non creo que é bastante evidente, non, que a regresión que hai nos dereitos civís, mesmo por eu que xa, como diría Manuel María, vou tendo certa idade, tráeme recordos da época do franquismo, onde mesmo medios de comunicación, pois como os do humor, pois chegaban a censuralos, que moven voluntariamente, que se desplazan dun lugar a outro, non, son expulsados, non é unha de total da momento, bueno, reflexionar sobre o que está a acontecer e de alguna maneira pois volver a darlle o peso que históricamente tivo o escritor a hora de enunciar o que está pasando na sociedade. Normalmente o escritor fala a través da súa obra, non? Pero hai momentos excepcionais que o escritor ten que pronunciarse. As grandes tres cuartos de oración de total da